bueno, outro tema tamén do ciber é que como que despois foronse asentando os grupos, non? Sabías quen pertenecía a que grupo, despois, bueno, aínda que nos mezcláramos entre nós para xogar unha partida, por exemplo, eu relacionábame de repente con xente 4 anos maior, que ao mellor na calle, nas pandillas, en todo eso, pois tampouco te relacionas, non? Pero xogando a xogos e tal, pois sí que había mezclas de grupos, bueno, íbalos conocendo mellor, pero claro, ao final despois conocíamonos todos, non? E o tema é que despois, claro, calquera que viñera de fora novo entre comillas, pois nós xa estábamos en plan, ti de que ves sendo, non? En plan, a ver que viña a facer ou de que pau iba, era todo curiosidade, non? Pois como en calquer pueblo que chega alguén novo a vivir, andan todo o mundo, viste o novo veciño, que non sei que, pois era máis ou menos así. Pues, por exemplo, turistas que viñan, pero bueno, estes eran de un día, ¿no? Que viñan facer algo, que viñan directamente a buscar información desta zona, por exemplo, e despois xa marchaban, estaban solo media hora, bueno, había estranxeiros, empezamos a ver ingleses, franceses, xente que viña de peregrinos, ao mellor paraban aquí, algún comunicábase como podía, e Rubén, bueno, como Rubén sí que falaba inglés realmente, porque ele aprendió inglés as cousas que aprendí de internet moitas estaban en inglés, entón non quedou máis a cojones que aprender tanto a ler como a falar tal, e bueno, defendirse bastante ben, non? Estaban ese, depois estaba xente maior que viña casi por error, que pasa aquí, enterase un pouco, pouco tempo estaban, era eso, media hora buscando cousas, a ver como era o rollo mellor e tal. Pero o que sí que nos marcou, a min polo menos, porque, bueno, ainda son un amigo de algúns dos que apareceron por ali, foi cando apareció un grupo de amigos de Rubén, que, bueno, despois enterame de que viñaran de C. Isto era que Rubén conocera xente en C, en bachiller e tal, no ciber que había ali. Entón, pues, un día dixolles, claro, debíos de dicir que, mira, vi un ciber, tal e cual, e ao final, bueno, pues acabaron vindo, colleron todos, puxeronse nun coche, e viñeron, no? Pero desde fora foi bastante traumático, no? Pero foi un episodio para narrar, porque de repente, ademais, o primer chaval que entrou medía 1,95 m, o sea, parecía, además, era moi fuerte, estaba regordecho e tal, ocupaba toda a porta prácticamente, e xa foi como a sombra del lejano oeste, que se abriron as portas do salón do oeste, ábrese, e todos que estaban cujis que quedan quietos mirando o forastero. Pois foi máis ou menos así, entrou, bueno, nos chamámoslle Sombra, no? Que ainda hoxe é amigo noso e tal. E xa entrou, e claro, todo mirando, a ver como era o ciber, no? E tal. E a xente toda, nossa, hostia, pero esta xente que aquí... Además, empezou a entrar un detrás de outro, no? E nos, pá, que alto este, pá, isto que é? Mirando en plan, estes que serán? Primeiro turistas, no? Tal. E xa o último... bueno, dixeron hola en plan, un dixo, hola, Rubo, sabes? O máis alto, con unha voz moi aguda po seu tamaño, xa quedamos todos en plan, buah, hola, Rubo, tal. Rubo, porque nadie chamaba Rubo no Muxía, era Rubén. Ainda que ele tiña metido de nick a veces tío Rubo, ou igual empezou a metelo aí, pero si, Rubo chamabanlle ali, non? E o último, vimos un chaval afeitado, con melena, medio heavy, que eso en Muxía era raro, e con gafas e tal, e dixo, joder, Rubo, como rula tu garito, no? E claro, en Muxía quedamos, xa está, fichado, o sea, non é... Esa frase de como rula tu garito, despois era pan de cada día, prácticamente, isto era de moda e tal, era en plan, entrabas, non había nadie, como rula tu garito? O sea, foi algo... Además falaban castellano, cousa que era rara en Muxía, e viñan de ser. Despois xa supemos que era polo que lle escuitáramos, porque nós deles non fa... O sea, eles empezaban a falar con él, empezaban a dicir, joder, pero que ciber tienes, cuánta gente hai, porque a mellor viñan acostumbrados do ciber de C, que estarían eles un pouco máis, non? Ali, claro, en Muxía foi centro social, o sea, a xente xuntábase toda ali,
ainda que houbera poucos non ordenadores, pois tal, non? As formas de falar, castellano, non sei, bueno, flipando toda a tarde, en plan, así. En plan, bravo, esta xente, dios, viñeron de sé a ver aquí, pero falan castellano, este tono deste que é tan jano, un tono de voz tan agudo, outro que rula tu garito, tal. Eran curiosos, non eran xente aburrida. E de repente, pois, puxéronse, pois, venga, vamos a jugar, vaya, burro, ábrenos aquí nos ordenadores e vamos a jugar, tal. Ali se meteron a xogar. Iso é un fenómeno que pasaba sempre en Muxía, cando o gen se metía, bueno, o gen, se había un francés ou alguén buscando en Google rutas de senderismo non te metías a mirar, non? Pero aquí intimidade era prácticamente nula, a non ser que te giraras así e miraras mal o paisano que estaba vendo por riba do ombro, a intimidade era prácticamente nula. Entonces, como os ordenadores estaban de 3 en 3, facían fila de 1, 2, 3, 1, 2, 3, claro, entre as sillas, eles sentáronse, entre as sillas, e máis nos bordes, cada un de nós puxose pum, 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 como había un que miraba, un que xogaba, un que miraba, un que xogaba e un que miraba, eran así 5 personas, 6 e 6, non? E eu puxeme de lado do máis alto, do que dixo, hola, Rubo, así de tal, puxeme de lado porque o resto estaba pillado o sitio, non? Puxámonos porque estaban xogando un xogo que Warcraft 3, que a ver quen se acorda dele, pero bueno, foi un xogo moi... De feito, bueno, sí que se acordan porque incluso tuvo tanto éxito que de aí salió WoW, realmente. Salió do Warcraft 3. E salió WoW, e salió o Warcraft 3 Remaster, que, bueno, fai pouco, seguro que sabedes que en Steam, bueno, parece que foi un show, que remasterizaron o mínimo, quixeron cobrar o que non había escrito, é mellor o xogo original. Bueno, puxeron a xogar ese, dixémonos, estes xogan, e aquí hai partida, era como ver un Madrid-Barça realmente, o sea, era como unha tarde na que só hai documentales da dúas, porque ti xa había xogado, non querías gastar máis cartos, o único consuelo era comer pipas e falar ca xente, era como estar aí diante da tele, facer zapping, e encontrarte cun Madrid-Barça, non? E ti, de puta madre, puxémonos ali todos a mirar, e empezaron a xogar, e xogaban ben, tal. E nos mirando, tal, bueno, ese xogo xa xogábamos, claro, xa Rubén nos había dito, porque era Rubén o que traía os novos xogos e nos dicía, hostia, tens que xogar a este xogo porque non sei que nos encanto. Claro, tamén como un reclamo para que ti puxeras cartos, realmente, pero era un reclamo que despertaba o rollo de joder, que xogas máis de puta madre, ou si Rubén non acertaba no xogo, non enganchaba, dicía, joder, isto non triunfaba, non? Pero os que traía Rubén solían ser modas, ademais, iban un detrás de outro, eran modas que se xogaban continuamente, o que non os traía xogos vos, non traía mierda, non? Bueno, pues estaban xogando, non se xogáramos ese xogo, nese xogo podes coller héroes con poderes e tal, por resumir moito, é estilo Starcraft, faz tropas, pero a parte no Warcraft tes héroes, non? Son tropas especiales que son máis caras, teñen poderes. E un deles plantaba unha lumerada, o sea, facía lume e iso ardía todo, non? E outro facía como chuvia de hielo que quitaba moito daño tamén. Que pasa? Si ti, cando estaba toda a pelea montándose, facías eso no mismo punto, eso era destructivo. Nós chamamos, como era lume e hielo, pois chamamos o efecto sauna. Efecto sauna, porque, claro, daquilo tiña que ser destructivo, vapor, todo, bueno. Era o efecto sauna. Entonces o chaval fixo eso mismo, non? Eso mismo que nós xogábamos en Muxía, pois eles en sí tamén o facían, viñeron aquí, fixeron a mesma técnica. E dome por dicir, porque non crucei ninguna palabra con ese chaval, en plan, puxeme aí, e dixen, hostia, o efecto sauna, dixen, non? Porque además fui un ben tirado, non? E claro, o chaval, claro, 1,90 m pico, ancho como marea, e girouse a cabeza, miroume pa min, e dixeme, que efecto sauna? ¿Tú sabes lo que es que te arden los pies mientras te caen chuzos del cielo? Eso a los orcos les duele. Girou a cabeza, fixo así ca man.
E, hostia, eu quedei traumatizado porque era en plan, alguén tan alto como pode ter a voz tan aguda e soltarme todo eso, o sea, sin dicirme hola siquiera. E foi moi gracioso a min, que un momento que me quedou marcado completamente. Solo sabe que les duele. De feito, esa frase tense usado máis veces. Porque despois, claro, xogábamos ese xogo e solo que les duele. Ese chaval a día de hoxe é meu amigo. Para así. Bueno, todos os que foron ali realmente foi dous ou máis, no? Son amigos realmente, sí, pero con dous teño moito máis trato diario, digamos, no? Os outros, pois sí, levome guai, e vexos de vez en cando, e podemos tomar unhas cañas sin problema. Pero sí, claro, todo o mundo flipando e collendo, bueno, expresións, pois viñan de ser, fixeron eso, colleron alguna expresión, como de rula tu garito, ou de los orcos les duele, ou tú sabes lo que es que te ardan los pies. Esa frase toda podíase dicir completamente. Era un chiste máis, era un chascarrillo, porque como se montou o rollo como estaba, despois, claro, aquilo era un ecosistema de memes, expresións, tal, sacábanse de internet ou dos xogos, e tal. Unha moi famosa era dun chaval que era do grupo que, sobre todo, dos que comían pipas ou bueno, tamén xogaba, pero xogaba máis shooters, non? Xogaba máis shooters rápidos de matar, e tal, estilo Quake ou estilo tal. Pero era dos que máis tamén estaban cas pipas e tal, como dixo eu. Bueno, isto ven a que viñera un xogo no que tardaba bastante en cargar o mapa, era bastante largo. Entonces, claro, entre que tardaba todo, no, e tal, pois claro, era un tempo de xogabas menos, digamos, no? El un día dixo en alto, a min nunca me veré de xogar a esa merda de xogo, con bastante... A min nunca me veré de xogar a esa merda de xogo, no? Pero en cambio despois fui un dos máis enganchados do ciber a ese xogo, xogaba todos os días, incluso houbera máis xente ou non, xogaba el solo, e incluso despois seguiu xogando despois de cerrar o ciber. En plan máis en serio, xogando bien, bueno, en ranked ou en modo pro, digamos, en modo alto. Así que, para que vos fixedes o que era a idiosincrasia do ciber, un día podía estar dicindo outro día podía ser o máis enganchado ese xogo. O sea, non había... Todo se mezclaba e todo se movía e tal. E despois tamén me acordo de xente de fora así que tal, así que marcara un hito, digamos, cando fora do Prestige. Cando fora do Prestige, porque vieron moitos voluntarios ao Prestige. E un deses voluntarios viñera de Rumanía, chamábase Andrei, e ele metía de nick Precon, no? O máis salientable dele era que era moi simpático, despois Rubén foi falando con ele e tal, fomos falando con ele, descubrimos que tiña un ollo de cristal, tiña un ollo de cristal moi ben disimulado, apenas se notaba, confundíase un pouco con estrabismo, pero tal. Encantaba xogar aos emuladores de recreativas que tiña Rubén. Non xogaba online, pero tiña unha carpeta de emulador de recreativas onde estaban moitísimos xogos das maquinitas, non? Que era outro modo de recuperar o tema das maquinitas que fora morrendo e tal. Pois mira, foi un modo tamén de que lle gustaba eso, xogar eso. E el acordábame sempre que el falaba ca máquina e dixelle que buena eres. Cando a máquina lle ganaba, dixelle que buena eres, cabrona. Falaba así, eres buena, que hijo de puta cabrón, tal. Enfadábase ca máquina, pero era un chaval de puta madre. E acórdome tamén que dixelle, Rubén, apúntame. Rubén tiña unha libreta onde iba apuntando a xente que lle iba debendo. Rubén fiaba. Entón era, Rubén, apúntame 5 euros, metía, chupirón 5 euros. Tal, di siguiente, vachos, non? El, Andrei, Precon, chegoulle a deber 200 euros. E Rubén apuntando, Precon 7 euros, Precon 2 euros, Precon 3 euros, estou durante, non sei canto tempo durou o tema dos voluntarios do Prestige, non me acordo. E nos, cando se estaba acabando o rollo do Prestige, estaban todos os voluntarios marchando de Muxía, Rubén daba por perdidos eses cartos, dixo, bueno, este home, ademais xa había tempo que non viña o ciber, e dixémonos, que raro, se marchou para Rumanía, e dixo a Rubén un pufo de Coca-Colas tamén, iba apuntando todo o que pedía e tal. Pois non, un día apareceu por ali, xusto antes de marchar de Rumanía, o día anterior de marchar, vense a despedir de Rubén e pagoulle todo o que lle debía, os 200 e pico pavos. Sí, sí. O sea, chapó, para que vexades que
xente que fala mellor de Romano, non sei en que, se que doi 200 euros a deber, pero fíjate que sí que era honrado, e nunca se sabe, non? Nunca se sabe. E sí, eso son así as cousas máis de fora, de xente de fora que entrou máis salientables, a verdade. E o resto, pois, era xente de Muxía.